Arrastrámola prácticamente dende que empezamos o ano e notase xa nas prazas de abastos onde hai moito menos peixe do habitual. Pouca variedade e a pouca que hai moi cara. Ao haber menos cantidade tamén ten que ir un pouquiño máis caro. Depois se van a pescar igual temos que pagalo. Son días en que non hai que coller número nas peixerías das prazas. Días de certo desánimo e de resignación sen perder o humor. Levamos unha semana, agora dicen que hasta a mitad da outra, entón que? Pois vacaciones. Bromas aparte, todo o mundo entende que os barcos estean na súa maioría amarrados nos peiraos. Con este tempo no medio do mar ten que ser terrible. A ver, yo tampouco me querría ver en el mar. Hai quen cree que nos falta memoria. Son os inviernos de sempre de xaneiro, que estamos acostumbrados a California e mentira, non hai California, é Galicia. De inverno é así, o que pasa que como este ano eu non recordo, porque ven un tras outro, un tras outro. Pero por sorte, en Galicia temos alternativas para non pasar fame. Pois se non se pode comer peixe, xa sabedes, vengo cocido agora para o entroido, non? Non hai máis.